Esta mesma semana daban comezo os traballos de pavimentación na zona de Suigrexa, en Asados. Trátase da primeira das 3 actuacións programadas polo Executivo para comezos deste exercicio, que tiveron que agardar por mor das malas condicións meteorolóxicas. Empezamos por 3 viais, na zona de Salto do Lobo, Barraca, outro na zona de Suigrexa en Asados e un terceiro na zona de Tarajoña, no Burato, non? Estes traballos están sendo executados pola nosa brigada de obras, o cual tamén nos permite certo marxe e máis axilidade. Facemos unha estimación tanto do custo que suporía que isto fora levado a cabo por unha empresa. Entón podemos falar que os traballos están valorados na orden dos 60.000 euros. A pavimentación destes 3 núcleos suporá mellora dunha superficie total próxima aos 5.000 metros cadrados. Unha vez rematadas, a Brigada de Obras desplazarase ata outros viais que presenten necesidades de pavimentación, priorizando aqueles que se atopen en peor estado ou dean acceso a vivendas. Unha serie de actuacións en distintos viais de titularidade municipal, priorizando, por suposto, aqueles que estaban en peor estado, aqueles que teñen que ver con acceso a vivendas ou non, máis ou menos tratar de ir establecendo unha orden de prioridade a efectos de intervir, non?